É que é moi difícil atopar a alguén que poida sustituir a Emilio. E se lle atopo eu a ese alguén? Un cantante, quedando un día para a verbena. Todo pode ser, non, Evaristo? Non vai poder. Señor Bruno, presentolle o candidato a cantante da Orquestra Anagrama, Evaristo Currás, un fenómeno do karaoke local. Evaristo? Sí. Sí, home, sí, claro. Pero, amigo, primeiro ainda hai que falar de algunhas cousas, Sí, porque como representante artístico do señor Currás... Desde cando? Non me desconcentres, non? Quero dicir que, ben, é un cantante local, si, pero é algo máis, é unha promesa, é unha realidade. Non ten planta, pero ten unha voz que ides ver. Impresionante. Entón, el pode vos botar unha man, dadas as circunstancias, non? E por que de gastar a plata sen necesidade? Eu son perruqueira. Ti? Sí, fixen un curso en Santo Domingo. Estou titulada pola Academia Rosana. Se queren cambiar de look, deixademe a min. Veña, ata mañá. Tan vivas, Sistiño, eh? É o que teñen. Non é máis. Aí están. Veña, están todas xa. Ata mañá, petróleo. Ata mañá. Ata mañá, vamos. Ata mañá, Sisto, cuídate. Está mal, eh? Non sei. Terás que buscar outro home novo. Imposible. Agora non podemos contratar a ninguén máis. Non é un novo contrato. É unha sustitución. Marcho. Marchas? É para onde? Non podo seguir traballando contigo. Non entendo as túas decisións e prefiro marchar. Queres dicir que tome esas decisións sen contar contigo? Vas a acabar co negocio. Cos clientes que temos para os próximos meses non imos aguantar. Se achegarán máis clientes. Non van chegar, Elena, porque non sabes nada. Bueno, Paula, vou facer o preparado de esencia de menta. Amado, Sisto, amado! Cuidado! Sisto, pero Sisto, que casas carallamos o casco, che? Perdón, Sempre cantando, o verde me acaricia, porque a Galicia xa estou chegando. A Santiago voy ligerito, a Santiago voy caminando. Oi, que carallo, parade. Xa está ben, Que pasa? Pasa que isto non é profesional, Teño que facelo eu todo. Fai un esforzo, Evaristo, non? Fago un esforzo con esta panda de geiteiros. Sí. Ti non é aquela, que ti moi ben, E comigo tens moito futuro, Sei que tes problemas coa empresa. Adrián marchou, os clientes escasean. Se achegarán. Ti sabes que sen Adrián non podes sacar adiante o Braduiro. A miña oferta segue en pé. Comprocho o negocio. Pero que pesado es. O Varadoiro non está en venda. En canto a Adrián xa volverá. Pagarei o que me pida. Non se trata de cartos, Elena. Trátase de que me decepcionaches. Vou quedar cego ou non? Non queda. A diagnose é a que nos vai dicir o que tes e a que nos vai marcar o tratamento a seguir. Dádeme para cá, nenos, dádeme para cá. Dádeme para cá. Non pasa nada. Veña, que... Deixa, pánico escénico. Vaite preparando pro traballo. Estou a piques de asinar a compra do Varaduiro. As decisións tomarémolas os dous. De acordo. E xa temos 2 traballos para a semana que ven. Iso sí que é unha boa noticia. Que significa isto? Significa que por segunda vez, Couto, non vendo. A trompetista da orquestra non che quitaba ollo de encima, Home, pasa que estaba casada e tiña 2 fillos, que senón é... Si, eso xa, pero ti deberías saber que os maridos estorban, pero non impiden. Bojade aí, que son de lo Dream Team. O importante é levar o ritmo e manter a disciplina. O importante é que vayan como as zapatillas, só. Que este ano temos un equipazo, arrasamos a Adrián ou que? Ainda temos que mellorar o tempo. Si, o tempo xa sabes como é, como di outro, non? O tempo non hai que non mellore. Non falo dese tempo, Melgacho. E que? Tanto ten.
Non aparece Elena a ver o adestramento lá? Non. E lá? En realidade, aínda non sabe que estamos adestrando. En realidade non lle dixeches, non? Xa llo direi despois. Ui, ti non sabes en que cova te metes. Teno que entender, non? É unha tradición. Os mariñeiros do Baraduiro de Porto Sás contra os mariñeiros do Baraduiro de Cormelle. Se sabe entender por que non lle dixeches, a ver? Levamos 30 anos celebrando a regata. A Elena lle pareces ben, xa o verás. Si, xa verei que non son cego. Xa verei que me chego ao Baraduiro non estades e desde acabar todo ronzando os montes, non sabes? Bojade lambóns! A veró! Que son de Rodrín Tintín! Estades herniados, ou? Tucho, que non te zafas! Adrián. Adrián. Hai alguén? Hola, Pitu. Mira que maravilla. Un momento. Non pensará meter ese cacharro aquí? Primeiro, non é un cacharro. É unha bici de carreiras, alta competición. Mire. É isto un xulgado, non a turmalet. Que xa o sei, Pitusa, pero que a teño que agochar para que o seu dono non a atope, entende? Vai, home, o que faltaba. Así que o xuís convertido no ladrón de bicicletas de Porto Sás. Pero, Pitusa, por favor, é un regalo, é para Dani. Hoxe está de aniversario. Se é así, terei que encubrir o delito. Cuidado con iso. É que leva varias semanas insinuando que necesitaba unha bicicleta, así que supuxen que sería unha indirecta. É moi bonita. E cantos anos fai? 15. Por certo, hoxe comezaba a funcionar o rexistro de parellas de feito no Concello, non? Sí. E que tal? Xa se inscribiu unha parella de mulleres, dixo Celia. Ajá, moi ben, alégrome. Señor xuís, a vostede non lle parece que ese rexistro de parellas de feito vai traer problemas? Non é como parece, Pitusa, é que estou completamente seguro. En Porto Zas todo trae problemas, xa o sabe. Dixo aquí a bici, vale? 15 anos, Que sí, Fito, que sí. 15 anos. Dentro de 3 das 8, Cando eu fago os das 8... Fará os deberes son? O que, a falar os deberes? A ti non tes sangue no corpo, non? O aniversario de Dani é ti o único que pensas é en facer os deberes. O único que hai que facer é ir de troula, non, Dani? Non é para tanto. Mira, eu o que vou facer é vou tomar algo cos amigos e despois xa veño xar a casa. Ti que tes na cabeza? Sabe do que vou facer cando faga os 15? Queredelo saber? Non, pero tú tal vez decidiu igual. Fechar unha disco e tolear toda a noite.
Pois espero que me invites a... Home, vou invitar a todo Porto Sás. Vou eu. Seguramente é Andrés que che trae a bici que querías. Pon unha cara de sorpresa ou algo así, vale? Vale. Nunca vin a ninguén que se pusera tan contento cos aniversarios dos demais. Pois cando é o del, non hai que a nature. Era o carteiro. Toma, é para ti, Dani. Que é unha felicitación do teu tío. Espera. Ai, vai. Non me ides creer. Admitirme para facer este curso en Austria. Que ben. Saberás que contento se vai poñer Andrés cando yo diga. Vou yo dicir agora mesmo. No. Millor vou yo contar na sea. Saberás que sorpresa vai levar, Austria, a perla de Oceanía. Fai os deberes e fai tan siquiera os de xeografía. Adrián, poden explicar o que significa todo? É unha tradición, Elena. Moi bonito. Unha tradición que deixa o Varadoiro parado, non? Ui, o Quinto Imperio está-se poñendo no hortaz. Ti cala. Viste alegre, que? E andas ca chaqueta de festivos? Un negocio, jalipota. Mira eses, dándolle o remo todo o santo día, como aos escravos das galeras. Pois a ti teñoche visto patronear e non o faz nada mal, a verdade? Home, daqui sacan o ferro pros barcos. E logo, por que non te metes no equipo? Se pagades ben. Pagamos nada. Ti és como a curraste, faise polo aquel do espírito deportivo, ou que? Sí, tamén eu cobro polo espírito deportivo. Segundo todos os pronósticos, este ano o ancestral enfrontamento entre Porto Sás e Cormelle pode dar unha volta de 180 graus. Así é, os que saben disto afirman que a traíña de Portozás ten moitas posibilidades de gañar a competición por primeira vez na súa historia. Desde aquí, desexámosles moita sorte ao equipo do Varadoiro. Pasando a outro tema, temos que dicir que hoxe se inaugurou o rexistro de parellas de feito en Porto Sás. Segundo explicou Celia Rei, a alcaldesa, o rexistro está aberto a todas aquelas persoas que demostren que conviven xuntas e queiran legalizar a súa relación sen teren que casar. Hoxe pola mañá rexistrouse a primeira parella de feito do noso concello. Trátase de Leri e Gerta, a parella de alemanas que levan o restaurante vegetariano de Praia Arnela. Desde Radio Portozás desexámoslles moita felicidade e dedicámoslles este tema. Podemos estar ben orgullosos de vivir nun concello que recoñece as parellas de feito. Si, a parellas de feito, unións non matrimoniais. Non dimos parar a recara. Eu non sei, eu polo menos enterrada baixo un montón de papel. Muller, perdoa, E logo ti que tes contra as parellas de feito? Van contra os meus intereses, que... E logo que intereses son eses? Se hai bodas, hai divorcios, non? Se hai divorcios, chamanos a nós, os abogados. Couto tiña que ser. Que si, é máis cando hai contratos prematrimoniais e repartos de bens, non? Aí onde fai falta un asesor legal, non? Xa, pois como abogado debería saber que é moi injusto que unha muller non poida cobrar a pensión de viuvez por non estar casada, por exemplo. Pois como médica debías saber que unha cousa é a xustiza e outra é a lei. E logo non hai casos como o de Gloria, a viúva de Claudino, que leva cuidando do sogro canto tempo. Pero non hai que particularizar, entendes? Porque as cuestións legais hai que miralas desde unha perspectiva legal global, en conxunto. Pois nada, en conxunto son 2.850. Canto? O que ois? Ai, non, pero ven aquí. Mira, dende aquí tes unha perspectiva global da compra. 2.090 por 4 latas é o deterxente de oferta, deso nada, Xa o jardaredes en conxunto, eu paso. Xuís, ollo, veñan por nós. E este que lle pasa? Nada, estáche preocupado polo rexistro de parellas de feito. Ui, vai haber moita polémica con ese asunto, Sí, case tanto como que a vosa boda. Como van os preparativos? Ben, bastante ben. Petróleo e Belinda están axudando moito. Moi ben. Se necesitades axuda xa sabedes, Gracias. María, apuntas? Está. Sí. Chao. Hasta logo. Que tal por Coruña? Ben, moi ben. Sí? Xa lle merquei a bici a Dani. Agocheina no xulgado para que non a vexe ata noite. Porto Sás é un concello progresista e aberto. E o rexistro de parellas de feito era algo que demandaba moita xente. E apuntáronse xa moitas parellas? Polo de agora só viñeron as dúas alemanas, pero esperamos que nos próximos días veñan máis parellas. Como definirías ti as parellas de feito?
Pois as parellas de feito son parellas que están unidas por unha relación amorosa e que queren ter os dereitos dun matrimonio sen teren que casar. Ajá. E os requisitos que teñen que cumprir son moitos. Non, pouca cousa. Os membros da parella teñen que estar empadroados en Porto Sás e demostrar que viven xuntos. Saberás que estes rexistros son sempre polémicos, non? Xo sei, xo sei. E haberá xente en Porto Sás que non estea de acordo, pero así son as cousas, nen. Ben, eu creo que con isto xa abonda. Vou non mandar hoxe ao xornal, vale? Paréceme ben. Hasta loguiño. Neno, lémbrate de poñelo de que somos un consello progresista e aberto, Non te preocupes, deboche unha, ademais. Vale. Hasta logo. Hasta logo. Carmela, Alfonso. Pasade, como estades? Imos tirando. Sentade, sentade. Xa sei o que vindes, pero sentindo moito, no pleno decidiuse que era moito gasto levar a traída ata San Fins. E xa sabedes que o Consello ten outros gastos e non se pode meter... Non te preocupes, filla. Levar a traída ata ali e tirar cos cartos. Para dous veciños que somos. Pero viñemos falar de outra cousa. Pois vos diredes. Alfonso, oíu na radio que falaban deso das parellas. Das parellas de feito? Sí. Carmela e máis eu queremos que nos apuntes. Vos? Sí, podemos. Claro que sí, pero é que eu non pensei... Bueno, vaya... Explico vos os trámites, sí? Por favor, queríamos facelo sen... con moita discreción, non? A xente fala moito destas cousas e no noso caso podemos ter algún problema. Pois tranquiliños, que isto non sai daqui, vale? Tranquilo. Parece mentira, Adrián. Temos os bancos en riba. O boniteiro de mato para entregar esta semana e non se vos ocorre nada mellor que perder un día de traballo. 3 días. Que dis? Precisamos hoxe, mañán e pasado para poñérmonos en forma. Mira, Elena, a regata contra os de Cormelle é unha tradición moi importante. Ois, a mí non me importan nada as vosas liortas cor de Cormelle. É que tamén está en xogo o nome da empresa. Esta regata é contra o Varaduiro de Toñito. Explícalle o do espírito deportivo. E ti que pintas aí, mona? Eu veño polo dos percebes. Que percebes nin que nada. É que despois da regata facemos unha persebada. É para os rapaces que mojan. Cuns 15 quiliños amañamos, E fagoche un preso de amigo, Así que pretendedes que eu vos pague unha enchenta de percebes? Non tens que pagar ti necesariamente. Paga o dono do Varaduiro que perde. Pois, ca sorte que teño, segurín que me ia tocar pagar a mí. Co equipazo que temos, os de Cormelle non teñen nada que facer. Oi, pois eso é un equipazo. Eu non sei como será o de Cormelle, E logo, os outros anos como foi? Pois, xo dixo aquí, ás veces ben, e outras menos ben. Adrián... A verdade, gañaron eles sempre. Pero malamarme comas, este ano non gañamos nós. Oi, sabe o que che dixo? Que se acabou o conto. O Varaduiro é un negocio, non un club deportivo. Así que dentro de 15 minutos quero volver a todos aí traballando. Se non adestramos non paga a pena competir. Pois non competides. Falades cos de Cormelle e decídese que este ano non hai regata. Pero non a pode suspender. Como que non? É moi fácil. Non hai regata. Mira que teu pai... Adrián, non hai regata. E os percebes? Oe. Ei, rapaces! Todos a terra! Acabouse a historia! Quita isto daqui. Co padrón non hai problema. Agora só tendes que demostrar que vivides xuntos. Pero nós non vivimos xuntos. Non? Eu vivo na miña casa e Carmela na súa. Non vayas pensar que nos... Xesús, eu sempre respetei a memoria do meu defunto. Entón vos o que queredes é que vos inscriba como unión non matrimonial. E logo non é o mesmo. Non. As unións non matrimoniais son para parellas ou grupos de xente que non teñen que estar unidas por un vínculo amoroso, entendedes? Pero tendes que ter algún outro. É que nós somos os únicos que quedamos na aldea e estamos todo o día xuntos. Ela cuida de min e eu cuido dela.
Se non fora por Carmela, non me lembraría de tomar as pastillas. Eu se non fose porque Alfonso está en San Fis, hai tempo que tería marchado para a casa da miña filla. Entendo. Cando eu falte, quero que os cartos da paja queden para Carmela. Os fillos xa non lle fan falta. Eles xa teñen a súa vida. Se faltou antes, quero que Alfonso quede coas miñas terras e coa casa. É o único que me axuda a mantela en pé. Paréceme moi ben. O rexistro fíxose pensando en casos como o voso. E se queredes, boto-vos unha man para enchelo impreso. Pero, antes hai algo. O qué? O señor cura. O cura? Sí, é que Carmela é moi devota. Pero se queredes fale con el. Sí. Sí. Faríasme ese favor? Claro que sí. É que eu son crente e vou todos os domingos á igrexa. E a opinión do señor cura é moi importante para min. Claro que sí. Home, o rexistro é moi polémico, pero non creo que el se opoña. El é un home moi sensato, muller. O sermón de hoxe. Bendí, Señor, estas palabras que vou dicir no teu nome. Parellas de feito. Unións non matrimoniais. O matrimonio é un sacramento e non un amaño artellado polo Concello. Os que non cren que fagan o que queiran. Pero os católicos de Portozás tedes que saber que aos ollos de Deus estas unións non teñen ningún valor. Estou en contra e sempre o estarei. E farei todo o posible para que ningún católico se inscriba nese rexistro. Aí vai. A ver, Dani, pecha os ollos e pide un desexo. Veña. Vai. Concentrado? Sí. Sí? Está? Sopra. Veña. Xa está. Aí va, bici! Gustache? Sí. Gustache, sí? Gracias, Andrés, era xusto o que quería. Está ben, está ben. Ato non sei se me ricaron unha para min e imos os dous por aí pedar, que te parece? Pois boa falta che facía, Últimamente botache un pouco de bandulliña, non? Bandulla? Pois sí. Eso estou feito un buxo. Ferro puro. Tranquilo. Eu tamén tiña unha sorpresa que darvos. Che? Vos non lembrades o curso ese de intercambio no que Suso me animou a que me inscribise? Sí. Pois, hoxe recibí unha carta e aceptaronme. Ai, que sorte! En serio? Sí. Ai, Así que vas a Alemanha. felicidade. Non, vai a Austria. Austria? Sí, pero o mellor de todo é que me podo incorporar este mesmo trimestre. Agora? Pero, se ti me deixas. Sí, é o que queres, non? Veña, ademais, xa estou de volta para este verán. Veña, pois entón non hai máis que falar. Claro. Veñimos probar sal. Vamos logo. Veña, aquí a tendes. E se non vos gusta, botadeslle azúcar. Mirache o pedido da ferramenta? Sí, está todo ben. Podes facelo encargo. Adrián, espera. Quería falar contigo. Se é polo dos prazos de entrega, non tes por que te preocupar. O boniteiro de Mato vai estar pro día. Non é eso. É que parece que esa rejata de treñas era moi importante para vos. Sinto que non se poida celebrar. Quererás dicir que sentes non deixar que se celebre. Como queiras. Oi, ti sabes mellor que a ninguén que temos moito traballo. Sí, xo sei. Os bancos bótansenos en riba. Eu só quero que o Varadoiro sexa produtivo, Adrián. Agora os cartos son o máis importante. Só eran 3 días que tiñamos que deixar de traballar. Pero tanto ten. A rejata está anulada, así que acabou o conto. Oi, falaches xa cos de Cormelle? Falei. Díxenlles que a rejata quedaba anulada. Que non podíamos deixar de traballar eses días. E como tomaron? Como ian tomar? O que eu pensaba. Chamaron nos papalorchos. Papa que? Papalorchos. Chámannos así porque temos hora de miserentos. E din que vendémolo peixe bo e jardamos os lorchos para comer.
Que graciosos. Tendo en conta que é a primeira vez en 30 anos que se anula a regata, non me extraña que estean enfadados contigo. Que están enfadados comigo? Sí, pero tanto se ten, non? Vou traballar. Papalorchos. Pero serán... E non vexades como se puxo o padrecito. Na miña parroquia o rexistro de parellas é unha aberración. Bueno, terrible. Eso que non é abogado. Que saímos perdendo con isto somos os abogados. E logo non andaba o cura falando só pola rúa, che. Metía medo, che. Miña nai. Ten toda a razón. Como non lle paremos os pés a Celia, vai converter Portosás na Sodoma da Costa da Morte. Es ben túzaro, Ramón? Ramón xa botaba moito tempo calado, Bertín. Va a vir todos os maricallos de Galicia a vivir aquí. Por min encantada. A ver si é certo, lle dá un pouco de marcha ao negocio, que isto está moi parado. Aí falaches, Belinda. Imos en la burla da Costa da Morte. Xa estou vendo os de Cormelle. Dalle cos de Cormelle. Os de Cormelle teñen abondo xa de falar de nós. Desde que Elena suspendió a regata, miña. Che. Eso da regata ainda está por ver, Pero a cambio de opinión en Elena ou que? Si, Elena a descuitar como unha tapia, que tú será que é, miña nai querida. Tranquilo, xa cambiará. Ademais, Toñito, o dono do Varadoiro de Cormelle, vai falar con ela. Si, coa man que ten Toñito demais para esas cousas. Como vai Toñito xunta de Elena, eu non sei, pero para mí que se vai liar unha jorda de carallo, Ainda que vos pareza mentira, Toñito vai ser o que nos axude para que se poida salvar a regata. Vai nos axudar a ese cormellento. Belinda, ti tamén. Ai, chica, que todo malo se pega. Sí. Xa veredes. Se a Elena ainda lle queda unha pinga de sangue do seu pai, vai ser o propio Toñito que amañe este tema. Este non, había que mallar outro. Ramón. Pódese. Sí? Hola, sou Antón Barbeito, o dono do Varadoiro de Cormelle. Encantada. Vienlle falar da regata de Traíñas. Sinto, pero xa sabe que este ano non participamos. Pero eso non pode ser. Levamos 30 anos celebrando esa regata. É xa unha tradición. Pois acabou esa tradición. Vamos deixar as cousas claras. Ti non queres que haxa regata porque non queres que vos humillemos un ano máis, verdade? Pero por que os de Cormelle seredes sempre tan lerchans, home? Por que os de Portosás non sabedes perder? Mira, teño cousas moi importantes que facer, así que, se non che importa... Oi, o teu pai, aínda sendo de Portosás, era un cabaleiro. Pero ti es ben papalorchos. Oi, ti, cormellento. Vai preparando os cartos para pagar esa percebada. Vémonos na carreira. Oi, Adrián, non sabe o que me chamou ese cormellento de merda. Sonche todos iguais. Adiante. É vostede. Pase. Chameino para falar con vostede dun caso do rexistro. Pois xa podías terme chamado antes para preguntarme a miña opinión e non agora cando xa está todo aprobado. Sinto, pero eso era unha cousa do Consello, non da Igrexa. Pois podías pensar en que case todos os que viven en Portozás son católicos. E iso que ten que ver? Moito. Os que creen casan pola Igrexa e os que non polo civil. En contra diso non teño nada. Por que o ten contra o rexistro de parellas? Porque atenta contra a familia, tal e como entende a Igrexa. Non. Unha familia non é unha unión de dúas persoas calquera, nin un grupo de xente. As unións non matrimoniais non atentan contra a familia. E non embarulla as cousas. Se segues fomentando ese tipo de unións dentro do Concello, vas topar coa Igrexa, advírtocho. Tranquilo. Sente. Faga o favor. Está equivocado. Ten que entender o caso de xente como a Carmela e Alfonso, os dous veciños de San Fis. Que? Viñeron onte escribirse. Pero se Carmela é unha muller moi devota, xurou 1000 veces que non volvería a casar. Porque se quere inscribir nese rexistro de parellas do que sexa. Tranquilo, home, tranquilo. Eles non son unha parella no sentido matrimonial da palabra. Pero son os dous únicos veciños de San Fis e só se teñen un ou outro. Fuches ti, verdade? Fuches ti a que lle meteu esa barbaridade na cabeza. Non lles meten nada na cabeza. E a súa decisión é tena que respetar. Vou falar con eles agora mesmo. Un momentiño. Eles non queren que se organize un escándalo por isto. Nin eu tampouco. Pero que teña que ser, será. Non ten dereito ningún a intervir. Como que? Son o seu conselleiro espiritual. E eu a alcaldesa de Portosás. Pois preocúpate de levarlle la traída á aldea, que de que estean a ben con Deus xa me preocupo eu.
Andar a voltas outra vez cos preparativos da boda faime unha gracia. Tampouco fai falta que poñes esa cara, É polo de Dani. Que realmente prefería que non marchase. Xa, pero se foches ti o que o animou para que solicitase o intercambio. Xa, pero non pensei que yo concederan este ano. Creo que vou extrañar. Non chega con estar forte, Tamén hai que saber mandar para levar o timón. Como di Adrián, hai que ter talante de líder. Sí. É pouca vergonza para sair á rúa en cirolas. Pois houve que me chamou vigilante da praia, Hola, Currás. Hola, Pitusa. Hola. Que hai, Dani? Está Andrés? Sí, está no despacho con María. Vale. Ah, felicidades polo do intercambio. Ah, gracias. Podo, non? Que intercambio? De estudiantes. Vai ir estudiar a Austria. É que se lle perdiu ali? Saltando cos canguros por ali, ou... Os canguros viven en Australia, animal. Andrés, é normal que estías triste, pero se Dani quer marchar, e só é por uns meses. O que pasa é que nunca lle podían dedicar moito tempo, sabes? E agora vai estar fora 6 meses. Cando nos deamos de conta estará na universidade. Marchas? Sí, é que están falando as súas cousas e mellor volvo noutro momento, vale? Ata logo. Dani, que ten piñóns a tua bicicleta, Pesará o mundo, non? Non, é bastante liseira, Ola, a ver, deixesme dar unha volta? Si, anda, veña. Hai de llevar romper a bicicleta ao rapaz. Está calada, checha. Se xa anda eu só nunha roda ainda non a ser Álvaro Pina, home. Ten cuidado, Alá vai, o Indurain da Costa da Morte. Ai, miña nai! Que foi eso? Corrás chegando á liña de meta. Señor cura. Estábamos agardando. Falou coa alcaldesa. Falei. Polo que vexo, non está de acordo con que nos registremos como unión non matrimonial. Non. E non sei como se vos puido pasar algo así pola cabeza. Sobre todo a ti, Carmela. Se queredes casar, por que non o facedes? Os dous estades viúvos e non hai nada que vos impida. Casarnos? E que ian pensar os meus fillos? É a miña defunta que en gloria estea. É a xente que xa sabe como é para estas cousas. Ti és unha muller devota, Carmela. Por que non facedes as cousas como Deus manda? Non só queremos un papel que diga que temos os mesmos dereitos que teñen os casados, para cando algún de nos falte, xa sabe. Pensadeo ben. O importante é estar a ben con Deus. Para estar a ben con Deus, non teño que facer o que vostede me diga. Facede o que queirades. Pero se vindes esperando a miña aprobación, non vos la podo dar. O matrimonio é sagrado. Pero... Non sigas, Alfonso. O señor cura ten razón. Mellor marchamos. Como que ten razón? Díxenche que quería facer isto sen barullos. Non quero problemas cos fillos, nin co señor cura, nin con ninguén. Non imos cambiar de opinión porque o señor cura diga que... Marchamos. Adeus. Adeus, Carmela. Alégrome de que cambiaras de opinión. Vémonos o domingo na misa. Mire, señor cura, poida que sexa vostede quen ten que pensar que significa eso de estar a ben con Deus. Oi, este ano temos que ir a morte, Non podemos deixar que nos gañen os de Cormelle. Deus che oia, porque senón imos ter que ir ofrecidos aos milagres de Caión. Algúnha vez terá que tocar, dixo eu. E despois da carreira, unha boa fartada de percebes á conta dos cormellentos. E falando do tema, eran 15 quiliños, non si? Que se san 20. Pagan eles? Así se fala, muller. A mí tanto me ten, que paguen uns como a outros. O demo de Currás non aparece. Pero onde se metería esa jura? Ui, a esta hora de ter unha lascarda de non poder poñerse de pé. Veña, ide buscar, ó. Como vir non veñe que o mato, Espero que non. Dependemos del para gañar. Dependedes del para perder. Marcho, vou polos 20 kilos de percebes, paje can paje. Pajarán eles. Oi, Adrián, e logo ti pensas que se non temos o Currás non podemos gañar? Tácheme o corpo que non. Oi, Berta, non apertes tanto que non son un de pedra, Oi, a ver, Evaristo, pon algo da tua parte. Que?
Desta cheirache no medo, Cheiro medo non, é que mandou poñer aí ese poste de luz, tamén. Poste. E a bici? Como quedou a bici? A bici ainda ten sorte de que non lle poña un preito por danos e por xuízos, xuiz? Que eso non eran piñóns, eso eran coitalos afiados, Como? Ainda por riba de lle estregar a bici o rapaz, queresme poñer un preito a min? Sí, o rapaz. O rapaz non quedaban del nin as escamas. Non é que iso non é unha bicicleta, iso é unha máquina de matar, xuiz. Máquina de matar és ti, Percebeítor. Ollo. O peor de todo é que agora non podo ir ás treiñas, Ti non estás para carreira ninguna, se non podes mover o brazo. Xa, é que van gañar os de Cormello, lo. Anda, veña, imos facer unha radiografía, que a ver se estás algo roto aí. Algo teño que ter que foi unha caída de moito carallo, Sí. Mira, xuiz, mira como teño o cómodo que me vai salir a tripa rosqueiro, sabes? Berta, sácame este elemento de diante xa, Veña. Elemento, sí. E ti non te preocupes, Xa che mercarei outra bici. Pero mira, case mellor douchos cartos e xa mercas ti directamente en Austria. Andrés non vai facer falta. Chame, claro que sí. Ti non te la culpa do que faga o animal de currás. Xa, só sei, pero o que quero dicir é que non vai facer falta que me dea los cartos. É que estiven pensando e... eu que sei, se cadre mellor que non vaya a Austria. Pero non che facía tanta ilusión. Sí, pero... Andrés, agora ti vas casar e todo eso, eu que sei. Iso que ten que ver? Pois que pensei que era mellor que quedara este ano con María contigo. Eu que sei, mira, ademais, pode ir a Austria para o ano seguinte, ou non? Seguro? Sí, veña. Pois se ti queres, a min pareceme ben. Vale. Veña, vamos buscar a bici. Que se cadra Mangui ainda lle pode facer unha damiño. Eu que queres que che diga, che? Este home fai majas. Fai majas, está mal da Catalina, levou un trompazo 2 días antes da carreira, confundiuse de carreira, che. Oi, Petróleo, pero tampouco será para tanto, non? Un golpe da bicicleta tampouco non é un accidente grave, dixo eu. Aí ben. Como estás, Evaristo? O arrástrame, home. Doiche moito. Cuidado, home. Non ves que este brazo ainda pode mover pero ese nada. Agora que o xuiz vai ter que pagar unha indemnización de moito carallo, Oi, logo ti, non estás moi mal. Ainda vas poder levar o temón, non si? O temón? Que queres que o leve cos dentes, María Elena? Veña, home, fai un esforzo, Non podo, home, non podo. Intento polo menos. Saca daí, muña, para ti. Quieta, niña, que hoxe este non traballa, non hai home. Sabía que algo tiña que sair mal. Iso pásame a min por facer vos caso a vos que sodes todos unha panda de inútiles, home. Se a forza que ten na lingua a tivera nos brazos, xa teríamos patrón. Abonda, Adrián. O que hai que facer é buscar alguén que saiba levar o temón. Xa o sei. Que tal terá sido? Terá sido de patrón? Que queres que leve a treña de popa ou que? Ti pensas que o pode levar? Penso que sí. Creo que non. Pois, ide buscar, veña, que quero falar con el. E que dis? Cajina, que igual me sando rápido, Adiante. Ai, sodes vos. Hola, Celia. Hola. Hola. Sinto, pero o cura non o tomou como eu pensaba. Xa o vimos. Pero a decisión é vosa. Podedes vos inscribir no rexistro, aínda que a él non lle faga moita gracia. Eu, por min... Non, Celia. Se o señor cura non lle parece ben, imagínate o que pensará o resto da xente. É que pensen o que queiran, é a vosa decisión, é a vosa vida, podedes facer dela un sai ou non. Ás veces, a vida dun é a que os demais queren que sexa. Os nosos anos non paga a pena andar nas bocas do mundo. Entendo. Só viñemos para che dar as gracias por todo. Por nada, home, por nada, a mandar. Pase. Nós xa marchábamos. E non se preocupe, señor cura. Nós non asinamos a inscripción no rexistro. Sentade, por favor. Sentade. Carmela, Alfonso. Vim falar cos tres. Penso que xa falou abondo na igrexa. Onte non vos quixen escoitar, pero pensei no mellor e quero coñecer o voso caso e as vosas razóns para que vos inscribades como unión non matrimonial. E quero que ti, Celia, me contes en que consiste ese rexistro. Cando queira. Entón parecelle ben? Eu non dixen iso, pero ímolo falar.
Celia, por favor. Está ben. Pois hai 2 tipos de rexistro. Cos problemas que teño no Varadoiro. Pero non, vou eu e deixo-me levar por estes. E agora non se traballa e a rejata vai ser unha desfeita. Nen sequera temos patrón. Ai, que ajoiriño de Elena, hoxe, ajoiriño. Estate tranquiliña, muller. Aí o tes. Que, Vista Alegre, vai a bolsón? Xera hora. Aquí tes 20 kilos de percebes grandes como a cabeza de currás. Ola, a ver. Mas sí. A quen lle roubaches, Caco? Quiteichos a ti? Pois está calado. Que che pasou? Mancacheste, que respitiña. Vai por aquí, Álvaro Pino, que caído un avispino. Oi, Tarasido, é a nosa única esperanza. Veña, por que non faz de patrón? Eu bojo pro meu proveito. Faz ben, pois que che aproveite. É a vos que se vos atragante. A mellorarse, Baristo. Ala, que che medre. Home, Toñito. Oh, que pasou? Sei que empezamos a recuar. Non a recuamos, non. É que mancouse o patrón. E logo non tedes outro. Non hai homes en Portosás. Abodo cormellento do carallo. Aquí tes un que vale por 4 de vos. Ainda vou facer eu de patrón. Pois, ides facer moito con este vello de patrón. Toñito, por que non llevas tocar os xoguetes á túa prima, sí? E ti que? Que? Vinche máis dunha vez facer de patrón. Sí, pero eu bojo para comer, non por deporte. Outro papalorchos miserente. Máchenme papalorchos. Toñito, que está espiando por elas, Está espiando por elas, xa sabes como é Vista Alegre. Mira. Non xogues. Vamos para a traíña. Se non a levo como Deus manda, aínda trajo o remonteiro. Así se fala. Esta é un home. Señor, un home, un gato é un bicho. Papalorchos. Cuidadiño, Venga, cormellento. Xa veré, xa. Pois Mangui, non sei que lle fixo a bici, pero está como a nova, Sí? Te sona bastante ben, sí. Sí. O que non quedou tan ben foi Currás, Non sei se poderá participar na famosa carreira de traíñas. Vou buscar a Fito. Ves, Dani? Non, mellor non. É que non me apetece moito. Mellor vou chamar a Surso para dicirlle que non vou a Austria, vale? Estás contento logo co de Dani? Sí. Sí, home, o importante é que a decisión tomou na el. Ah, claro. Eu creo que no fondo nunca quixo marchar, Así que estás convencido de que el decidiu que non quería ir estudiar fora, non? Iso foi o que dixo. E non se che ocurriu pensar que ao mellor non marcha por ti? Decidiu no el. Pero ti viches a cara que ten hoxe? Sí, muller, pero xa lle pasará, non? Tes razón. Sempre tes razón. Vas falar con el? Que remedio. Que merda, che. Pois coincidiu que mañán non pode ir a Rejate. Pero que dixo? É logo. Nin eu, nin Curriolo, porque temos que estar mañán na comandancia. A primeira vez que me pasa isto na miña vida. Vaya, home, vaya. E Dios lo pague, que ao final amañouse todo. Sí? Tarasido é unha boa fichaxe. Ten un lombo Tarasido. Ois, pois a min xa me tarda ver o remate da rejata. Tiño unha gana de pasarlle a nosa victoria polos fusiños a Toñito. Tranquiliña, Elena, que a rejata aínda non empezou. Pero que dis, home? Se gañamos cos ollos fechados. Mira que equipazo temos. Xa verá o que lle espera ese cormillento. Elena, eu que sei, aquí a carreira sempre foi moi importante, pero talo tomando nen que foras a guerra, che. Bo, quero comer unha boa enchenta de percebes a contadores de Cormello. Ves? Estás facendo a festa antes de rematar a rejata. Mira, Petróleo, desta ou gañamos ou matos a todos. E comémolos con arroz. E con chícharos. Amén. Teño que pedirvos desculpas polo meu comportamento. Creo que me precipitei nas miñas opinións. Xa ve, só van ser unha unión non matrimonial. Entre eles non hai relación de parella. Deus o faja mellor. Teño que te felicitar a ti, Celia. É unha moi boa iniciativa. Gracias. Bueno, pues veña. Asinada aquí, por favor. Aquí abaixo. Pues, toma, Carmela.
Xa está. Gracias. Só faltan uns pequenos trámites, pero xa formades unha unión non matrimonial. Os meus parabéns. Felicidades. E con isto asinado, temos os mesmos dereitos cos casados. Sí, os mesmos. E en caso de morte dun dos dous, o outro pode beneficiarse da pensión ou herdar. Pero esas cousas seguen sendo competencia do xuiz, eh? Home, os mesmos dereitos. Os casados teñen algún que vos non tendes. Refírome ao acceso carnal. Por favor. Xesús, señor cura, como pode pensar que nos... Non sei, eu non o penso. Só estaba aclarando ese punto. Desculpando, creo que vostede sempre está pensando no mesmo. Non hai que ser tan mal pensado. Ademais, os nosos anos que xa non podemos coa alma. Que dirían os meus fillos, é a xente. Non sei, eu non quería dicir... En fin, está todo arranxado, non é? Todo. Queredes que vos leven no coche? Non, gracias. Queremos ir dando un paseo. Os nosos anos hai que andar algo para que non queden as pernas tesas. Ata outro día. Adeus, Celia. Adeus, señor cura. Adeus, Carmela. Teño que che pedir perdón a ti, Celia. Non se ten que desculpar por nada. É que non sei como puiden pensar que eses dous... Vaya, que... Sabendo como é Carmela para estas cousas, non lle pasou pola cabeza ni mirar para outro home desde que lle morriu o seu home. Cousas máis difíciles xa se teñen visto. Se soubese lo que se escoita ás veces no confesionario... Por iso é vostede tan mal pensado, veña. Vamos tomar un café, hoxe invito eu. E non me pense nesas cousas. Ai... Dani, podes vir un momento? Sí. Que queres? Nada, será un minuto, senta. Mira, estivenlle dando voltas ao asunto do intercambio. E xa sei que ti prefires quedar con nós. Pero creo que mellor é que marches. Ti crees? Sí. Sí, ademais son o responsable da túa educación e sei que unha ocasión como esta non se presenta todos os días. Xa. Pero tamén podía ir para o ano que ven. Non, Dani, mellor agora. De veras. É que hai cousas na vida que en principio non nos gustan, sabes? Pero que finalmente son de proveito. Se te o dixera o mellor. Estou seguro. Pero prometo chamar todas as semanas, Iso espero. Fui unha mágoa. Que pouquiño nos faltou. Pero vai rejacta, A mellor que fixemos na vida. É un matabos a todos. Mira que perder contra os de Cormelle. Estas cousas sonche así. Pero o ano que ven, ensinámoslles un cabo pola popa. Marcho. Vou axudarlle a Petróleo co da persemada. Eu non creo que vai, Adrián. Ai, non teño ganas de nada. Veña, muller. A festa é o mellor da rejata. Vémonos ali. Ata logo. Que boa carreira, Iso sí, teño que admitir
que mellorastes moito. Que babo seas ti, cormellento. Veña, vémonos no petróleo. Alegre esa cara, muller. Ás veces gañas e ás veces pérdese, é así. Tes razón, hai que animarse. Por certo, quero che felicitar por como te enfrentaches ao Toñito. Portácheste como un home, Gracias. Vindo de ti debe ser un piropo. Veña, imos ao petróleo que hai que dar a cara. Ben falado. Un momentiño. Que é o que pasa? Hai que fechar o trato, non? Que trato? Os cartos dos percebes. Pensei que... Tanto ten, canto é? Deixo chos a 3.000 o kilo, prezo de amigo, 3.000... 60.000 pesetas. Xustiñas, sí, señora. Fareiche un cheque. Millor en cartos, Non é que non me fíe, pero non me levo ben cos bancos, sabes? Papalorchos. Que? Cantas veces non teremos feito este camiño, Alfonso? Moitas. Pero antes non pesaban as pernas como agora. Ai, quen puidera ser mozo outra vez. Un só lembro, bo. Antes non se podía facer nada. Eu para bailar co meu Paco, cando éramos mozos, tiñalle que pedir permiso a miña nai. Non cambiou moito o conto. Agora haille que pedir permiso ao cura para asinar uns papéis. Pero xa os temos, que é o que importa. Agora temos os mesmos dereitos cos casados e sen a oposición do cura. Non che estou tan seguro. Ainda non sei se a don Vicente non lle andará pola cabeza que ti e máis eu... Non, no. Tes razón. Tes razón. Quedou avergonzado. Estálle ben por mal pensado. Que cara puxo cando lle dixeches que estaba todo o día pensando no mesmo. Pero se xa non podemos coa alma. Ai, se calma, non. Pero co corpo aínda imos tirando. Ai, Alfonsiño, que nos poden ver. Hai que festexar que xa somos unión non matrimonial.